Boas tardes, moi agradecido no nome do Concello por esta asistencia. Dá gusto organizar conferencias, creo que temos que organizar máis, xa pensaremos en algo, e isto tamén axuda a que todos pensemos en que este tipo de cousas se poden e se deben facer para, bueno, pois para dialogar e para poñer enriba da mesa, pois, o mellor, cuestións, problemas, asuntos de Betanzos que nos preocupan a todos, pero que, bueno, pois quedan ao mellor nunha conversa de bar ou nun artigo de investigación aí nun libro na estantería. Xa que nos dades esta oportunidade, pois quizás sexa boa cousa que pensemos todos, e desde o Concello estamos á vosa disposición para este tipo de cousas. Dentro do ciclo de conferencias do Anuario Brigantino asistimos hoxe á terceira, titulada O Centro Histórico de Betanzos. O noso conferenciante é José Manuel Vázquez Mosquera, que, entre outras moitas cousas, comparte coa súa dona Carmen Calatayud, os dous arquitectos, un estudio de arquitectura aquí en Betanzos. O currículum de José Manuel Vázquez Mosquera é moi extenso, pero basta dicir que é profesor da Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña e que impartiu tamén clases na Universidade Centroamericana José Simón Cañas de El Salvador, na Facultade de Arquitectura da Universidade do Porto, na Facultade de Ciencias e Tecnoloxía da Universidade de Coimbra, etc. Sería moi longo relatar o gran número de proxectos técnicos que ten desenrolado e mesmo as comunicacións a congresos que fixo. En canto a publicacións, publicou na revista UR, números 9 e 10 de 1992, o traballo Proyectar a Periferia. Escribe tamén no Boletín Académico da Mostra Internacional de Arquitectura da Bienal de Venecia. Publica un anteproxecto para Pazo da Cultura en Santiago de Compostela. Participa en varias publicacións da Universidade de Coimbra e colabora activamente nas revistas culturais que se editan en Betanzos. Concretamente, na revista Restauro número 11 publicou un traballo titulado Fuente Grande de Ocaña, e no Anuario Brigantino 2009 outro que nos afecta directamente sobre o lavadeiro público gratuito de Betanzos que fundaran os irmáns García Naveira nas Cascas. Entre os moitos méritos que o adornan, como dirían os antigos, ten o título de Mestre en Urbanismo de les Ciutats, dado polo Laboratori d'Urbanisme de Barcelona. E, polo tanto, con este brevísimo perfil, creo que xa podemos ter unha idea clara da gran categoría profesional de José Manuel Vázquez Mosquera. Moitas gracias. Primeiro falamos como aquí. Bueno, ante todo, darles as gracias pola presencia. Espero que non se aburran. Teño que decir antes de nada dúas cousas. O primeiro, que a mitad dos méritos teño que compartir ca miña dona, que quen realmente os merece, non? A segunda cousa é que toda esta conferencia estou aquí sobre todo porque nesta cidade temos o privilexio de ter unha revista como Restaura. Juan María está aí e ti dirixindo, que en certa medida nos motivades a investigar e a razonar e a reflexionar sobre a realidade de Betanzos, non? Entón, pois eu creo que parte do mérito tamén é vosa, porque xa se sabe que aquí este pueblo sempre estuvo moi motivada polas publicacións, os periódicos xa desde principios do século XX fixeron que fora unha cidade culta, e polo tanto eu creo que isto o que ven é a demostrar que realmente cando hai unha certa preocupación cultural na cidade, pois emerxen cousas, non? Eu estou encantado de estar aquí e douche gracias a ti pola organización e a todos vos pola presencia. Espero que a cousa non vos aburra, a ver se sirve para algo, vale? Póñome ali e falamos. Hai que transportar iso. Sí. Esto se pone aquí. Gracias. Aquí. Aí está.
sei que teño que estar sentado. Isto é un incordio moi grande porque sempre me gusta falar de pé. Bueno, eu dividín isto en varios apartados. Primeiro de todo quería empezar facendo unha pequena introducción sobre os conceptos ou sobre algunhas palabras ou algúns conceptos que encerran as palabras que me parece que deberían de ser primeiras para empezar. Unha delas é o tema da cultura. Que entendemos por cultura, non? Entón, a primeira idea que me leve que a cultura é algo que é unha acumulación de experiencias e que vai vencellado a nós. Non é algo que sea alleo, senón que é unha experiencia personal. E, polo tanto, vaise facendo. É un proceso que vai continuamente acompañando on. E, sobre todo, cando é proceso, quer decir que está cambiando, que é como a lingua, vaise transformando. Entonces, a cultura implica, sobre todo, comprender o mundo que nos rodea. Eu creo que debíamos definilo ben porque vai estar presente no que é o discurso da cidade histórica. Decir, a cultura é comprender o mundo a través dunha crítica constante. E, polo tanto, vai implicar dúas cousas fundamentales, que é o pensamento e a sensibilidade. E a sensibilidade que ven a ser? A sensibilidade ven a ser a aplicar a técnica a necesidade. Ven a ser observar para crear. Polo tanto, a cidade histórica é un punto fundamental desta reflexión. Decir, temos a cidade histórica, é unha base fundamental para entender o pasado, pero sobre todo para sensibilizarnos con il. Porque tanto o pensamento como a sensibilidade necesitan dun exercicio. Hai que exercitala. Non é unha cousa que aparece de repente. Necesita dese exercicio. Por outro lado, a cultura implica crear. Ou seja, crear significa mellorar as cousas. Por lo tanto, é un concepto que me gustaría que quedara así un pouco presente. O segundo a palabra, o concepto, sería da paisaxe. É dicir, a paisaxe é o reflexo dunha cultura, pero dunha cultura coral, feita por todos. E, polo tanto, tamén é un proceso que está cambiando continuamente. É un proceso de adaptación da realidade. E unha construción, a paisaxe é unha construción cultural, e unha construción mental. Que decirse? A paisaxe habitada, a paisaxe que temos aí en nós, e que temos fronte a nós, é unha paisaxe conocida, é un ambiente. E que significa eso? Que nos sirve de referencia. E a cidade que é? A cidade é unha creación humana, é unha paisaxe máis, é unha parte da paisaxe. Por lo tanto, que nos aporta? Pois se o miramos críticamente, a cidade é a millor creación humana e, polo tanto, é a parte máis materializada dunha realidade construída. Por lo tanto, é unha parte fundamental do territorio. A paisaxe é o que nos orienta, é o que nos referencia. Tamén quería falar da memoria. É dicir, que é a memoria? A memoria é aquilo que se nos falta, non sabemos quen somos. A memoria é a realidade, é a nosa realidade. Por lo tanto, hai que comprendela e hai que ser respetuosos con ela. A memoria hai que saber que merece a pena dela. Saber o que foi e debese saber a súa evolución. Pero a memoria, sobre todo, é o presente. Tamén quería facer unha pequena reflexión sobre o concepto de identidade. Todos estes conceptos, estes 4 conceptos que quero explicar así un pouquiño, é porque espero que estén implícitos no que vou a contar a continuación. Bueno, o concepto de identidade é un concepto fundamental porque hai unha serie de elementos que a fan reconocible. É dicir, que é o que nos identifica? A primeira identificación é a topográfica. É dicir, nos identificámonos con unha paisaxe, con un territorio, con unha topografía. Non é o mesmo unha cidade que a outra. A primeira identidade que dá é a identidade do territorio. Outra condición ou outra característica que afecta na identidade é a actividade. Nós sabemos que a veces unha actividade concreta é capaz de definir e de identificar un territorio. Pero tamén os monumentos. Pois sabemos que os monumentos son elementos identitarios. Pero tamén hai outra cousa fundamental que nos identifica moito co territorio e é como respetamos ou como traballamos as preexistencias. Como somos capaces de incorporarnos no territorio, ou como incorporamos a realidade do territorio a nós. Por lo tanto, con esta identidade, que nos quere dicir tamén? Que a percepción dese territorio que vemos desde a cidade, que é esa paisaxe agraria, o que nos fai explícito é un orden espacial. É dicir,
Nós sabemos que estando na Plaza do Campo estamos vendo o territorio que hai enfrente. A través de calquera regandixa estamos vendo o campo. Ou sea, que estamos vendo? Estamos vendo un orden espacial que é o que deu sentido a esta cidade. Polo tanto, eu quería costar estes 4 conceptos que me parece que deberían de estar presentes a hora de discutir ou de falar sobre a cidade histórica, que son, polo tanto, arquitectura, paisaxe, memoria e identidade. Bueno, entonces, como xorde esta conferencia ou esta charla? Pois sobre todo porque eu como arquitecto pois son un pouco egoísta. Entón estudio a cidade histórica porque me convén. Convénme porque é un material de traballo, é onde en certa medida, buscando que aparentemente non se ve, buscando oculto, un entende, trata de reconstruir a realidade que nos pertenece. É dicir, por que lle queremos as cousas? Porque nos pertenece. E entón a min a cidade histórica hai unhas realidades que subxacen que a mí me son interesantes. E por ese propio egoísmo de conocer, de saber, pois é por o que estudio. Por que me interesa tamén? Porque hai unha estrutura de baixo que nos dá moita potencialidade para poder seguir traballando, para poder seguir entendendo, para poderla seguir millorando. E despois é por unha cousa fundamental, porque nas vellas cidades non só as arquitecturas ou as formas nos interesan, senón porque a través delas entendemos como vivía a xente daquela época, porque a través delas entendemos a estrutura da vida. Polo tanto, isto vai me servir para as primeiras reflexións. Cando un analiza o casco de Betanzos, dáse conta de que pensar que a arquitectura é o que a define é un erro. O que a define é a sociedade, e a arquitectura é simple e llanamente o reflexo desa sociedade. Polo tanto, entender que o problema do centro histórico de Betanzos é un problema de que as casas se caen, non é certo que ese é un problema arquitectónico solo. É un problema da arquitectura porque se destrue, pero o problema é que é un problema social. E ese é o gran problema da arquitectura, que generalmente confíase en que o arquitecto resolva o problema. Non. Primeiro, non temos a capacidade, non sei se a calidad, pero desde logo non temos a capacidade nós solos de transformar nada. Simplemente a arquitectura é unha parte de un grupo moito máis maior que é un grupo da sociedade, a economía e a política, o sea, é o reflexo da sociedade. E entón tratarei de falar dela tratando de explicar como as distintas sociedades que compoñen Betanzos foron as que construíron e as que fixeron a cidade. A ver se me sale. Primeiro de todo, vou dar aquí bueno, a todo isto, o color que vedes aí non é que sea buscado. Eu creo que é a propia máquina dixo, para este voulle poñer un color rosita. Bueno, eu agradezo porque vexo que é unha boa intención da máquina de asociarme pois con un color así, pero bueno, xa vedes que non é o meu, pero bueno. En fin, a veces tocaselle aquí e ponse negro, pero non vamos ter aquí a ninguén tocándolle todo. Bueno, este é unha fotografía aérea que me prestou José María, que me facilitou e que é fantástica, non? É un vuelo americano do ano 56 onde se reflexa a estrutura da cidade e do territorio. E é onde vedes que a primeira cousa é que o centro histórico é unha parte da cidade. Eu digo, o centro histórico é unha parte do territorio. Que territorio e cidade son a mesma cousa. Eu non sería capaz de decir que é máis bello se estudei aquí ou estudei aquí. Está construído de outra forma, está usado de outra maneira, pero é o mesmo, teñen a mesma idade, discorrense xuntos, pasan a vida xuntos e acabarán sempre xuntos. Quer dicirse que o primeiro que temos que entender cando falamos do centro histórico é que é unha parte da cidade, pero unha parte inseparable da cidade. Por lo tanto, así é como temos que ver. Esta fotografía aérea, ademais, é fantástica, porque se un pormenorizase, a pena é que así en rosita ves un pouco, en fin, como din agora os rapaces xóvenes, chungo. Se vemos aquí a marisma, observamos facilmente o terreno inundable e hasta onde se mete, non? Está nos dando moitas pistas de o aproveitamento do suelo, as potencialidades que il ten. Pero, se vamos un pouco máis adentro, observamos que hai certas formas, claro, todos sabemos o noso Castro, a Meva, este primeiro, o segundo, este terceiro, incluso somos capaces de descubrir aquí unha mazá, unha illa, que tamén ten unha forma suxerente. Incluso se profundizamos un pouco máis vemos esta outra. Ou sea, que son formas que xorden e que van recordando o orden que es construído. Fixadevos mesmo nesta.
O sea que pasa? Que esta é unha forma que combina con esta outra, incluso con esta outra, ou fixadevos aquí este ramillete parcelario. Quere dicirse que a cidade histórica está perfectamente entroncada no que é o territorio. Por eso, cando falamos de cidade histórica, debíamos de estar pensando que estamos a falar da cidade, de toda a cidade. E toda a cidade entendida como esta parte tamén como cidade. Bueno, aí non se ve. Este é o maravilloso da niebla, non? Resulta que fai uns cuantos anos, lendo a Milán Kundera, decía que o vértigo non era o medo a caerse, senón o que lle suxería un vacío, ese atractivo polo vacío. Outro día tamén repasando, escoitaba un escritor algo que me agradou moito, decía: a niebla está aí para que non vexan os demais o que estamos facendo. Bueno, pois eu creo que esa niebla é un pouco a que me sirve a mí para decirvos: o que hai aí debaixo é un plano que fixei fai 12 anos, cando cheguei por primeira vez para instalarme aquí en Betanzos, e de pronto empecé a recorrer a cidade e dibuixei pois aquilo que me iba suxerindo que estaba vendo. E de pronto aí vedes un pouco máis oscura a iglesia de Santiago, a iglesia de San Francisco, o mercado, o concello, a iglesia de Santo Domingo. O sea, vese un pouco, ou intúyese, mellor dito, vos tedes que ter fe no que vos digo, intúyese en certa medida o que son os monumentos, os elementos que representaban o que nun primeiro momento calquera que chega a unha cidade identifica como propios da cidade. Claro, incluso fixen así unhas seccións para ver que na parte alta estaba o castro cunha iglesia, que logo había outra, a da baixo que non a vedes, pero guío voleo. Resulta que o castro está, aquí está o concello, baixa hacia a Plaza do Campo, sube pola Rúa do Rollo e baixa hasta lá hasta que a porta de salida e aí que está o río Mendo. Neste outro lado está a parte alta, está o concello, a iglesia de Santiago, aí que están as iglesias de Santa María, San Francisco, aí que está o río e aí que está a estrada de Ferrol, xa con outro tipo edificado. De que me servía a min isto? Se vos dades conta que o sacar unha fotografía desde aquí ou mirar desde aquí estamos vendo esta paisaxe, pero para os arquitectos isto teóricamente significa outra cousa, e é o valor dos espacios intermedios. E diredes vos, que rollo macabeos usan os arquitectos para falar das cousas. Bueno, pois o espacio intermedio é un espacio de gran valor, sobre todo cando se intenta proyectar ou entender a cidade. Por exemplo, fixadevos o valor desta parte de aquí. Que parte é? Verémosla na foto seguinte. O valor deste espacio agrario. Pero se vimos aquí, cal é o espacio intermedio entre unha cidade? Isto que vedes aquí non é unha chimenea, é a torre esta que está aquí. Bueno, entre o rollo e a cidade histórica que aparece, a Plaza do Campo. Eses espacios intermedios son os espacios da posibilidade. Pero que son ademais? Os espacios da relación. Que significa ademais? Que son os espacios onde se conecta o centro histórico construído co territorio. Unha vez é o territorio natural, como é o caso da arriba, e outra vez é o territorio tamén construído, que é o da baixo. E ese é un espacio que veremos despois a través das fotografías. Bueno, esta é unha vista dende loxe, onde se observa que a cidade está integrada e que o territorio non se pode entender de Betanzos sin entender o seu territorio circundante. Este, eu creo que sería a conclusión fundamental. Volvo, ainda que insisto, porque supoño que despois volveremos sobre isto, é que non se pode entender o centro histórico desprendido do contexto. O río, este é o espacio intermedio. Fíjate que bonito, que fantástico. Non sei como se ve así en rosita, pero realmente cando se cae a foto é extraordinario, non? O que é o río, ese gran potencial, eso que Juan María nos vai dicir o próximo día. Ou mirando para o outro lado, o espacio intermedio, este espacio que é o espacio das posibilidades. As hortas, evidentemente. Isto está construído como outro, quer dizer que hai tanta construción neste espacio como na cidade. O que pase con outras leis e con outra ocupación. Bueno, esta é unha foto de 1900. É a avenida Jesús García Naveira en fase de construción. Agora vimos a outras cousas. Bueno, entón, xa temos a primeira cousa, que é entender que o centro histórico é parte dun contexto moito maior, que non se pode desligar del, e que se desliga estamos falando de outra cousa.
que non é unha peza solta, sino que é unha peza que convive con outros. Agora vamos á formación da cidade. A ver se non me estendo moito, pero o explico. Mirade, cando decía que a cidade non era só a arquitectura, sino que era unha resposta á sociedade, e que a sociedade construiu, e que esa sociedade construiu a propia cidade, estábamos a referir, por exemplo, a distintos gremios ou componentes sociais que construían cidade. Por exemplo, os mareantes, os agricultores. A Casa de Agricultor está metida na propia estrutura da cidade. O mesmo cos agricultores e os comerciantes. E todos sabemos a Casa Gótica, na que na planta baixa estaba o comercio, na planta de arriba as viviendas, e sobre todo a parte de atrás, onde estaba a trastienda, onde había eses outros camiños intermedios propios dos usuarios e que estaban alleos ao tránsito público. É que, bueno, desgraciadamente, pois están colapsados, cortados, collidos, abandonados. Pero estes dous tipos están moi presentes na cidade actual. Pero, como ben decía antes, cando falábamos do que é a identidade, do que é a cultura e do que é a transformación, sabemos que a construción da cidade é un proceso. Por lo tanto, cando estamos vendo eses tipos, non podemos velos acabados nin daquela época, sino coa súa propia evolución. A evolución que significa que de pronto alguén lle aumenta unha planta, ou alguén lle cambia unha ventana, ou alguén cambia un material. O que importa é a estrutura que subxace, e é o que iremos próximamente. Entón, tiñamos por un lado o que son a casa agrícola, que está presente en moitas partes da cidade, o mínimo que a casa comercial, pero tamén hai que fazer fincapé no que foi a nobleza. A nobleza que veu a traer aquí a Betanzos, que eran os nobles. Os nobles foron os que en certa medida, ao ter medios, fixeron un tipo construtivo que despois foi copiado, pero tamén construían ciudad. Como non me sale isto como eu quería, vou recuperar esta primeira fotografía. Despois volto, é unha pena que non se vexe isto porque a vexo de maravilla. Fixadevos, aquí está parte da ciudad, aquí está Santa María, aquí está San Francisco, aquí está o mercado, aquí hai 3 illas, fixadevos 3 calles que van dar ao borde, estas 3. Este é un trazado que foi feito polos nobles. Cando de pronto construíron as iglesias, tamén construían ciudad e ordenábana. Estuvese tamén na cidade de Pontedeume e en outros sitios. Bueno, só vos quería lembrar que a construción da ciudad, polo tanto, participa da propia sociedade, participa de todos os avatares da propia sociedade. Tampouco podemos esquecer o que foi a burguesía, o que foi o coller as costumbres de París, de Madrid, das noblezas, e instauralas neste pueblo. E de pronto vemos aquí, e veremos despois en diapositivas, como se transformou a cidade. Ou seja, que volto a repetir, a importancia na cidade da resposta ás necesidades da sociedade. Tampouco podemos esquecernos de un fenómeno que aparece a finales do 19, principios do 20, que son 3 grupos que eu considero que son fundamentales. Por unha banda, o que son os mecenas. Betanzos debelle moitos mecenas, non? Temos o pasatiempos, temos obras particulares como o lavadoiro, a residencia de nenas, etc., o hotel, moitas cousas. É a actuación do mecenas como un gran construtor, ou gran impulsando a construción da cidade. Tamén quería facer fincapé noutra cousa que sería o que se pode chamar os intelectuales. Betanzos nun determinado momento tiña un número increíble de periódicos. Eu hasta tomei notas aí para un artigo e me parece que anotei, pois, non quero equivocarme, pero aquí está. El Censor, La Libertad, Las Mariñas, Las Riberas del Mendo, El Pueblo, El Progreso, Otro Pueblo, La Aspiración, La Defensa, Nueva Era, etc., etc. Que significaban os periódicos? Significaban que acabaron, faíamos ver Juan María, acabaron ca ignorancia. É dicir, aquí en Betanzos a xente tiña un índice de lectura bastante amplio, había moi poucos analfabetos. Por qué? Porque había moitos periódicos, porque había un interés intelectual, algo que eu coido que agora está cambiando un pouco, pero quere dicir isto, que
estos significaron un pulo social para o pueblo. E iso ao final acabase notando. Outra das cousas que tampouco me quería esquecer como personajes que actuaron na construción da cidade é os inteligentes de obra. Esta palabra tan bonita que máis cando descubrín emocionoume moito, que alguén sea un inteligente de obra é un nombre precioso, non? Bueno, por lo menos xa lle dá un calificativo, non? É dicir, bueno, usted é o calvo das obras. Non, mire, eu son un inteligente. Isto é unha cousa que está moi ben, é o que son agora os aparelladores, non? Pero, dito así como inteligente, hasta presupón unha posibilidade. Bueno, pois os inteligentes de obra foron os grandes definidores perdón, de partes sensibles da cidade. Por exemplo, as escaleiras que nos conectan os distintos desniveles foron proxectadas por un inteligente de obra. E notas. A base do palco de música foi proxectada por un inteligente de obras. As alineacións das calles de Betanzos foron feitas con un inteligente de obra. Fallase un plano. E fallase un plano das galerías. E fallase un plano das esquinas. E fallase un plano das alineacións. E fallase un plano dos desniveles. Quer dicirse que había alguén que era capaz de pensar no bien público antes que no interés privado. Evidentemente, supoño que habría, como en todas partes, todos os cambios